Alcaldes e dis dos 37 concellos das comarcas de Lugo, A Montaña, Terrachá e Sarria asistiron no Pazo de San Marcos á cita informativa do Plan Único da Deputación para 2018. En total, 11.400.000 euros para mellorar a calidade de vida dos 200.000 veciños que viven na zona centro da provincia. Este goberno provincial traballa por unha deputación coas persoas sumamente social e rural. Por este motivo, as nosas programacións van encaminhadas por igual a atender as necesidades de todos os lucenses, independentemente de onde vivan, levándoas ás distintas localidades dos 67 concellos e respondendo ás peticións veciñais. A través deste plan único, a Deputación destina 8 millóns de euros para a execución de máis de 187 obras de mellora de servizos públicos municipais na zona centro da provincia. 855.000 euros están dirixidos á atención de maiores a través do servizo a domicilio para persoas non dependentes. Son un total de 89.000 horas a veciños e veciñas das comarcas para Lugo, A Montaña, Terrachá e Sarria. Un plan único tamén cun 1.800.000 euros para a xeración de 102 novos postos de emprego nestes concellos, financiando todos os custos laborais dos futuros traballadores. 440.000 euros destínanse á dinamización social e económica destas comarcas a través da promoción de 41 citas turísticas, 60 culturais e 39 deportivas. Outros 47.000 euros están dirixidos á mellora da administración electrónica para facilitar trámites cos concellos. E, por último, 3.000 euros para financiar grupos de protección civil respondendo ás peticións do sector. Distribuímos os 11,4 millóns de euros do Plan Único para a zona centro e montaña da provincia do seguinte xeito, a través de criterios totalmente obxectivos, como son a poboación, superficie, taxa de paro, núcleos poboacionais e índice de avellentamento. Fondos que supoñen un impulso ás arcas municipais, destacou a alcaldesa da capital, quen falou en representación dos rexedores destas comarcas. O que temos que facer é seguir desde os concellos reclamando maior autonomía para poder ser unha administración como está sendo a Diputación Provincial, útil, eficaz, colaboradora e afastados de partidismo. Por iso este plan único é tan importante para os alcaldes e para as alcaldesas, en definitiva para os seus veciños e veciñas, porque nos permite, xa digo, poder actuar en estas actuacións. Pero o esforzo da Deputación polos veciños da provincia segue a non ser suficiente. Por xusticia, os fondos públicos das principais administracións no país e as de maiores recursos económicos, que, por certo, son infinitamente superiores aos da Deputación de Lugo, que conta con os 89 millóns de euros, fronte aos 10.000 millóns da Xunta de Galicia e aos 328.000 millóns do Goberno Central. Creo que deben de chegar dunha vez por todas por igual a todos os veciños da nosa provincia. Campos Conde reclama comunicacións dignas para estas comarcas. Consideramos imprescindible que se mellore a A6, a mesma Nacional Sexta, a Nacional 540 e que se executen e rematen a A54 e a A56, o mesmo que o desdobramento do corredor de Sarria ou a Ronda Leste. Así como que se dota a nosa provincia de uns servizos ferroviarios de calidade e do século XXI, facendo que o AVE chegue a Lugo, pois somos a única provincia galega que a día de hoxe está previsto que non teñamos. Unha sanidade pública de calidade para que poidamos ser atendidos cos medios humanos e técnicos necesarios nos nosos centros de saúde ou no ULA, con hemodinámica ás 24 horas, por exemplo. E políticas de emprego para o centro de Lugo, onde viven o 60% dos lucenses, que, por suposto, merecen ser atendidos cos seus fondos públicos, tanto a nivel da Xunta de Galicia como do Goberno Central, porque, ao final, todos pagamos impostos. En 2016, a Deputación destinou á provincia a través deste plan 11 millóns de euros, 20 o pasado ano, e neste 2018, 21 millóns de euros.